A conto de ler a Galeano e todo isto que publiquei aí o vídeo e falei nas redes, non? Quedei pensando, xa non en Galeano, Galeano porque é co que estou agora, pero eu que, non sei, o meu poeta de cabeceira é Benedetti. Pensei tamén en Saramago, pensei en Miguel Delibes, que de feito a súa novela esta que escribiu despois de que lle morreu a muller, Mujer de rojo sobre fondo gris, úsase en Tallares de novas masculinidades. Pensei en cantos homes, non? Reivindicaron os afectos e isto foi admiradísimo. E esta idea que dixo eu de que as mulleres non podemos falar así, non? E que as mulleres parece que os afectos é algo de que podemos falar en tanto se exercemos, pois se tes fillos, eso é o máis importantísimo da tua vida. Para eles non, porque eles teñen que traballar, teñen que mirar por sí, pero para ti sí, non? É dicir que os afectos, cando nos os nomeamos, son un acto, non? Que estamos aí facendo. E eles non, pensaba nesta idea, que levo así uns días pensando, non? Era un home moi sensible, isto é moi positivo, non? É unha muller moi sensible, é como, cuidado. Pensaba en min, non? O meu discurso sobre os afectos, que a min parece moi incendiario. É que eu publicaba por aí nas redes, digo, jaque mate Galeano, sabes? Porque eu fago desde un punto que é moi diferente porque eu son unha muller. E presupónseme, non? Esa capacidade de amar e coidar. Daquela empecei, a muller sentipensante, non? A muller sentipensante, que sinte e pensa en perfecto equilibrio. E ainda anotei 4 cousas, anotei. Non, porque quería un pouco esbardallalo así, non? Cando unha muller, como fago eu, para reivindicar os afectos, para dicir, eu quero que me queiran e que me coiden, sí, ainda publicaba hoxe no Twitter sobre as relacións afectivas entre homes e mulleres, en parellas heterosexuais. Algo que atopei anotado, que anotei en algún momento, que é, eu non quero vencer, eu quero coincidir. Sí? O seja, eu quero un compañeiro. E quero coidar del, sí. Pero quero coincidir. É dicir, que ele me coide tamén. O sea, eu reivindico que como ser humano preciso afectos e coidados. Sí? E nestes homes era moi admirado, e ti algunha tara terás. Daquela. A muller sentipensante, son 5 puntos, reivindica a integración de razón e emoción. A razón sempre foi como algo máis masculino, a emoción somos nós, que somos lo máis grande, todo isto, non? Daquela, a integración. A eles, como xa teñen a razón, cando se di é sensible, ben, non? Vale, pois eu, se se me presupón a sensibilidade, quero integrar tamén a razón. Quero dicir que eu tamén son ese ser pensante, sí? E intelixente que cultiva o pensamento. E daquela escribino así, a muller sentipensante é sabia en corpo e alma, para usar unha frase feita, non? Porque a muller sentipensante escoita o que sinte. Por iso non pon o xugo do mandado, non obedece. É revolucionaria, porque escoita o que sinte e reivindícao. E ponse por diante. Sí? Ao integrar esa razón, sen deixar de sentir. A muller sentipensante critica o racionalismo patriarcal, non?
esa idea de razón home, emoción muller. Daquela é sensible, pero é rebelde, desobedece, porque a muller sentipensante é libre, exerce a súa liberdade. A muller sentipensante é unha figura política na sociedade. A muller sentipensante coida sen deixar de coidarse, porque analiza e escoita o que sinte. Coida sen sacrificarse, sen sacrificar a persoa que ela é. E por iso reivindica os coidados. Sí? Porque son necesarios. Somos persoas, somos humanos e necesitamos coidados. Ama. A muller sentipensante ama. Pero retira os afectos de ali onde non se valoran, onde non se respetan, e onde incluso se desprecian desde ese... é moi sensible, é que é moi complicada. A muller sentipensante chámaselle complicada porque non se deixa domear, porque non é manipulable, porque pensa e sinte, escoita o que sinte, reivindícao e priorízase, mentras coida sen sacrificarse. Moi bo, sí. Ao reivindicar a razón, ao usar o raciocinio, ao poñelo por diante, ao dicirse a ela mesma: a ti dixeron chisto, pero ti eres un ser pensante, entende as dinámicas de poder. A muller sentipensante é feminista. Poder ser feminista é reivindicar os afectos, porque eu sono, é máis, eu díxeno moitas veces, para ser feminista precisase unha sensibilidade elevada e coidada por ti, e cultivada, e necesítase todo ese raciocinio para comprender a sociedade e comprender esas dinámicas de poder. Iso é a muller sentipensante. É revolucionaria, é unha figura política revolucionaria, porque non pon o xugo, porque desobedece. De feito, desobedece aquel mandado patriarcal. Sí? E daquela, érgese aí, como se fose Galeano, Benedetti, Saramago, que non se me ocurren máis, porque así, domina un discurso no que fala de amor, no que fala de afectos, no que fala de coidados, sí? E fai deste discurso algo universal. Non ela como nai, esposa, filla que coida, sí? Senón ela como ser humano. E faino tan universal como a calquera deses homens. Outra cosa é que te escoite. E existe, a muller sentipensante existe. Eu existo. Sí. A muller sentipensante entendeu que todo aquilo que me dicían, que nos dicían, as que somos así, de intensa, demasiado sensible, complicada, darse moitas voltas ás cousas, isto era a miña verdade, sen censura e desobedecendo. Por iso se crearon formas de falar dela que fosen pexorativas. Cando eu falo como falaba Galeano, que tía, que intensita, que, complicada. E eu isto xa teño un vídeo onde eu digo. A muller sentipensante non renuncia á complexidade, non se simplifica, debaixo dese mandado patriarcal, de
coidadora, compañeira e todo o que ten que ser, senón que fai de todo iso algo inmenso. E é certo, todo isto son eu, e se eu podo, ti tamén podes. E todos os seres humanos podemos, sexamos homes ou mulleres. Descubriu que todo iso pexorativo que era é a súa verdade. Que cando a dixo un home, se lle deu altavoz, publicouselle o libro, déronselle as palestras, enchiu auditorios, e cando o di ela, é un problema, e hai que calala. Porque desobedece, altera. É unha figura política revolucionaria, porque rebenta todo ese mandado patriarcal, e colleo, e mandao de volta, para que todo o mundo se aplique. A muller sentipensante. Eu. Non sei se facer unha camiseta. Muller sentipensante.